benvidos ao Museo do Humor de Fene e moitas grazas por asistir á inauguración desta exposición coa que queremos poñer un pouco de humor e chispa á actualidade do país. Grazas ao Concello de Fene, hoxe temos aquí no Museo do Humor a un dos mellores humoristas gráficos que ten Galicia, e me atrevería a dicir España incluso, e boa parte do mundo nestes momentos. Luís Davila, o Bichero, é debuxante e deseñador gráfico vencellado profesionalmente dende hai máis de 2 décadas ao xornal Faro de Vigo, onde publica diariamente as súas tiras, que como todos sabedes, logo acadan moitísima repercusión nas redes sociais, en internet, onde é tremendamente coñecido e aplaudido. Luís Davila é o creador de personaxes tan entrañables e tan divertidos como Dora Desbrozadora, Tucho, Merceditas, Marcelino, Chelo, Sinda ou Palmira, personaxes que representan á perfección o carácter dos galegos e das galegas, a nosa forma de ser. Como veredes, a exposición está organizada temáticamente, está distribuída en 18 apartados ou seccións nas que veredes viñetas relativas ao bicherío, ao mar, ás leiras, ao tempo, ao tráfico, aos deportes. Son case que 200 tiras, viñetas cómicas, a maioría delas reproduccións, pero nas vitrinas podedes ver tamén algúns orixinais, o que nos permite tamén coñecer como é na orixe o traballo de Davila. Salientar tamén que grazas ás xestións que fixo Luís coa Compañía de Radio Televisión de Galicia podemos proxectar durante o tempo que teñamos aquí a exposición unha serie de tiras animadas que el fixo para o programa da TVG Casa da Conexa. Tamén incluímos un fotocall que a maioría veríades, imagino, porque pasáchedes sacaron del, co aliciente hoxe na inauguración de que aquela xente que pase por ese fotocall, que se fotografíe, pois recibirá un cartaz firmado por Luís Davila, ata fin de existencias. Tamén, bueno, quería comentar que temos previsto ao remate deste acto facer unha sesión de firmas, entón todos aqueles, xa vin por aí xente con libros, con tochos de libros, e aquela xente que non os trouxera, pero que se queira facer común, tamén poderá, e explotaremos un pouquiño a Davila, que é moi gustoso vos firmará, vos asinará os vosos libros. E nada máis, eu lle deixo a palabra porque el hoxe é o protagonista. Grazas. Damos a benvida e agradecervos un montón que vos achegarades ata aquí e comentarvos un poquinho quen son eu. Eu son un rapaz do Morrazo que sempre lle gustou moitísimo debuxar, xa dende pequeniño estuve sempre aferrado a un lápiz, a un rotulador, pintando todo aquilo que se podía pintar, e tamén me gustou moitísimo a visión humorística das cousas, a visión crítica e a ironía. De feito, o Antroido ali no Morrazo é moi típico facer as letrillas do Antroido, do Carnaval, e a mí sempre me gustou escribir e buscar ese doble sentido das cousas. E esa mistura das dúas visións foi un pouco que conformou o meu traballo de hoxe en día, que foi un pouco de rebote. Eu empecé a traballar no xornal de diseñador gráfico, fixen deseño gráfico en Coruña, na Maestre Mateo, na Pablo Picasso, e depois entrei a traballar no xornal e ali me propuseron un día, no 98, xa van 18 anos, animarme a facer unha viñeta de humor diaria. Para min iso foi unha viñeta de humor diaria. Non sei se serei capaz, non sei se farei, porque claro, todos os días sacar unha idea, pero bueno, dixenlle, venga, para diante, vamos a darlle avante e que salga como sexa. Dixeron, poñe nome, saque, e mañan ten que sair. Era prácticamente o día anterior a que arrancara a edición do Morrazo, eu tiña que buscarlle un nome a aquela viñeta. Estuve dando voltas, sabes como lle chamo isto, un jallapán, ou un toso, algo que pinche, e apareceu a palabra bichero, que é unha ferramenta que dos mariñeiros, o bichero que vale para todo, pau con un gancho, que vale para arrimar o barco ao muelle, como para meter o peixe a bordo. Esa palabra tiña ambigüedade dos bichos, o bicherío, entón gustoume, e aí quedou a palabra que lle dá nome a viñeta, o bichero. E nada, neste espacio
Eu o que pretendo, pois, estar un pouco pendente da actualidade, e non só unha actualidade diaria puntual, senón tamén moitas veces unha actualidade máis ampla, de maneira que trato de facer un estudio sociolóxico de como somos os galegos. Actualidade ampla no sentido de que podo falar perfectamente dunha leira na que aparece unha romba, unha aspiradora, que ya aparece por aí a señora, ou un dron, cousas que son actuais, pero que non son especificamente da noticia do día, vamos. E, bueno, como vedes, trato moitas temáticas, gustame falar de todo tipo de cousas, do deporte, hasta cuestións de consumo, como somos, como nos comportamos ante a comida, a morte, e todos estes temas conforman a nosa identidade, o que eu penso que somos nós. E nada, en todas aparece, dibuixaban moitas mulleres, era un dos personaxes máis recurrentes que tiñan as viñetas, eran as mulleres, a muller galega. E Carlos un día dixo, pero ti todas estas mulleres que dibuixas, tens que poñer, tens que centralas nunha sola, tens que poñer nome e darlle unha identidade única a esa personalidade que dibuixas en múltiples ocasións. E aí quedou, bautizamos a Dora Desbrosadora, rescatamos o nome dunha das viñetas, e Dora Desbrosadora representa esa muller voluntariosa, esa muller que non se lle pone nada por diante, que ven sendo, eu penso, que a alma mater das viñetas do bichero, non? Esta muller que tanto por la mañán desbrosa unha veiga de 30 hectáreas como por la noite se hai que poñer de comer, como afunda o seu mandil e di, a ver, cantos sodes? A ver, esta muller brava está moi, a viñeta está moi centrada nela. E, bueno, eu son máis de dibuixar que de falar, enseguida se me seca a boca. E non sei que máis vos podo decir, nada, que disfrutedes moitísimo das viñetas, que están para iso, para rir, para sacar un sorriso. Se podo sacar un sorriso, pois xa dou por exitosa a viñeta. Se ainda por riba saco unha gargallada, pois ainda mellor que mellores. Se fago reflexionar un pouquiño da que sexa, pois entón o éxito da viñeta xa é total. Espero que disfrutedes, sorriades, que botedes unha gargallada e reflexionedes. Moitas gracias por vir. Ten a palabra agora o alcalde de Fene, Quentino Trigo. Bueno, por moito que diga que non fala tal, fala por todos e fala moito mellor probablemente que eu, por tanto, vamos a botar máis un papel. Bueno, eu antes de nada xa, por suposto, boa tarde a todos e a todas. Nós, pola miña parte, un ano máis, o Concello de Fene queremos deixar claro que seguimos apostando desde logo polo Museo do Humor, como hoxe se ve. Conscientes de que temos desde logo no noso Concello un centro singular e casi podemos decir que único, que ademais está convertendo un dos nosos principais referentes e sinais de identidade a moitos niveis, tanto de atracción cultural como atracción incluso turística hoxe en día. E dentro do goberno municipal de Fene, o que queremos é salientar desde logo e deixar claro o noso compromiso con esta institución. É un compromiso que se traduce, como podemos ver agora, en iniciativas, actividades e proxectos que teñen como finalidade enriquecer, en medida do posible, dar a coñecer e xerar interese, desde logo, de cara ao que nel se amosa e, desde logo, as actividades que nel se están realizando. A convocatoria dos premios Coruxa, que temos agora, a participación en exposicións promovidas por outras institucións, como a que este breve se vai inaugurar na Coruña desde anos 70 con fondos do Museo do Humor, que nos interesa para darnos a conocer, ou outras exposicións propias, como a que nos trae hoxe aquí, desde logo, son algunhas desas iniciativas por as que estamos apostando para seguir dando a coñecer aos galegos e galegas e aos de fora, por suposto, o humor que se fai na Galicia. As exposicións nos permiten a cada unha visión global sobre o traballo dos humoristas gráficos. E cando falamos de humoristas da talla de Díaz Gravina, pois, lógicamente, temos que sentirnos fachendosos, moi fachendosos, por poder amosar estes días no Museo do Humor de Fene as súas viñetas, os seus orixinais, e mesmo poder ver en directo como traballan, como é o caso, non? Porque, sen dúbida,
David é un dos millores humoristas gráficos que temos na Galicia. É un debuxante que canaliza o seu enorme talento, desde logo, a través dun humor 100% galego. Como ele ben explicaba, é un humor 100% galego. E, por tanto, é un artista que, por suposto, tiñamos que traer ao Museo de Fene, iso estaba máis que claro, non? Nosotros, a proporción, queremos, desde logo, dar tamén vida a este Museo de Humor e agradecer a tua presencia hoxe nesta inauguración. Eso está claro e creo que toda a corporación está moi orgullosa de que hoxe isto sea así. A carón de David, pois, temos tamén esta tarde a Carlos Blanco. Outro grande humor, que ademais moi pronto volverá a hacer, con un dos seus espectáculos para abrir o que é o ciclo de novembro, Museo do Humor, Mes do Humor, perdón, que será o 4 de novembro, coincidindo coa entrega precisamente dos premios Cruxe, por iso é os premios Cruxe de 2016. Pero antes desa cita, bueno, pues Carlos quixo estar esta tarde no CENE, na inauguración. O 4 de novembro non pode ser que vou ver ao Celta antes, claro. Eso, si é por ver o Celta e temos que cambiar a data, podemos facer. Estábamos comentando, hoxe quixo estar aquí na inauguración da exposición de O Humor do País, acompañando a Vila. Como ven facendo, agora tamén moitas veces, non, moitísimas veces nos escenarios dos últimos meses, sobre todo, cos estes espectáculos de menú de día, menú de noite, non? Entón, moitas gracias, Carlos, desde logo, pola túa presencia aquí hoxe, e pola miña parte, nada máis, darvos a benvida e agradecer que estedes hoxe aquí, e, por suposto, deixar aos dous protagonistas de hoxe, que son os que teñen que levar a voz cantante. Moitas gracias. Porque visten ali... Collo micro. Ímonos trasladar para aquel recuncho onde visten